Imos adiante co tempo de entrevistas, de charletas e demais. Bueno, imos a falar do rural Compostela. Moitas veces, cando falamos de Santiago de Compostela, a primeira imaxe que se nos ven é a zona máis urbana, incluso a zona histórica, o ensanche, pero afortunadamente, e como é comprensible, Santiago é moito máis. Ten esas parroquias, ten o rural, que necesita pois de ter os mesmos servizos que pode ter calquera persoa que vive pois na Praza Roxa, por poñer un exemplo. Saltou aos medios de comunicación nestes días que a parroquia de Busto iba a facer unha sondaxe entre os veciños, penso que son 200-250 veciños, para deixar de ser unha parroquia de Santiago de Compostela e que lles parecería se integran no Concello de Trazo. Isto, claro, isto ten pois, o seu protocolo, pero bueno, foi unha chamada de atención que os medios de comunicación nos fixemos eco. Houve unha reunión onte onde finalmente se aprazou ese referéndum, esa votación. Por qué? Porque no último segundo do último minuto, en tempo engadido, a alcaldesa ha dicho: tranquilidade, veciños de Busto, tranquilidade, porque unha das demandas que fixo ese rebulir é a perda de conexión. Non hai unha liña de bus que pase por este punto de Santiago de Compostela como pasa por outros puntos. Exixen dimisións, eso sí, do xerente de Tusa, existen dimisións do concelleiro Xanduro, e, bueno, pois para coñecer a realidade de Busto, que supoño que haberá puntos en común co rural de outras parroquias, teño a tesoureira da Asociación de Veciños de Busto, Campo das Escolas. Campo das Escolas, que como se chama realmente. Sandra Ríos. Sandra, benvida. Moitas gracias. A ver, resumir máis ou menos un pouco a situación que se viviu nos últimos días en Busto. Sí, foi un pouco o que pasou. Cansados xa do pasotismo que temos por este goberno de Santiago. A ver, imos poñer en situación. Onde está Busto? Pois sitúame a Busto así con lindes, porque evidentemente terá que Trazo ser un dos puntos de conexión. Exactamente. Pois mira, Santiago preséntase no mapa moi ao carón do río Tambre, sí, na zona máis norte da cidade de Santiago. Evidentemente, como non temos a suerte de ser unha parroquia de paso, hai que ir alí, é proceso, bueno, pasamos moi desapercibidos. É como, bueno, pois somos poucos, en realidad tamén creo que tamén... 250 máis menos veciños. Sí, bueno, e quizá un pouco menos agora, pero é o que falo. Non é unha parroquia de paso. Ali hai que ir... Hai que ir a Busto. Hai que ir ali e ver o bonito que é e o olvidado que está. Supoño que serán casas unifamiliares, supoño que bueno, un punto preto de Santiago, preto de Trazo, preto de Oroso, tamén linda con Oroso ou non? Terrenalmente creo que non debe de ter... Con outras dos parroquias, non? Sí, de Santiago, sí. Temos tamén linde con Nemenzo, que tamén forma parte de Santiago, sí, e con Marantes. Vale. E logo, despois, polo lado do río Tambre, sí que lindamos con Trazo, e de feito, dentro da nosa parroquia, conocemos dúas familias que están moi amigadas con Busto porque pertencen ao terreno propio de Trazo, pero están moi ligadas a nós. Esas circunstancias que se dan, non? Sí, parece surrealista. Pero bueno. Parece surrealista. A ver, que pasou realmente? Que vos levou a chamar a atención cun referendo para querer deixar de ser parte de Santiago de Compostela? Sandra, cuidado. Sí, a verdade é que isto foi a gota que colmou o vaso despois de tantas e tantas peticións que levamos feito, que non son lujos o que pedimos cousas moi básicas, como é ter os mantenimientos propios que ten calquera outro veciño da contorna da ciudad. É dicir, falamos de asfaltados decentes, é dicir, non temos corredoiras nas partes principales, porque hai pouco que se fixo un asfaltado en Quente que empata ca Nacional, desde onde está a nosa parroquia, empata ca Nacional 550. E quedou moi ben, pero xa está prácticamente destrozada máis cerca da Nacional. Que quero dicir con isto? Que, bueno, pois eso, engadido a que temos unha escola dentro do campo das escolas, ali onde celebramos onte a asamblea, esa escola leva 5 anos co tellado prácticamente derrumbado, sin que nadie nos faga caso. Levamos demandando un parque para os nenos e para os maiores tamén nese entorno que tampouco se nos fixo caso. A sega do campo de fútbol dá noxo. Vamos dicir que veñen ali, cortanlle as beiras, pero deixan a erva de dentro. Nós temos ali a suerte de ter un entorno maravilloso.
verde... Natureza pura e dura. Exactamente, entonces os coidados son escasos, moi escasos. Nós falamos desto, pero falamos tamén das segas das cunetas que viñan sempre a destempo e fora dos intereses da parroquia, porque nós celebramos 2 festas ao ano e moitas veces se ten dado o caso de ter as cunetas sin desbrozar na máis que na trozo onde está o campo religioso, vamos a dicir así. Entonces, claro, é o enfado, é o acúmulo de moitos anos de deixadez e de... A sinalética que temos neste momento parece ridículo, pero témola... É que dá vergonza vela. A sinalética dos puntos da parroquia... Ti entras na nosa parroquia e a entrada mismo, a primeira baixada que hai entrando pola Nacional, non aparece, non se sabe, a primeira entrada ás primeiras aldeas, entras dereito á man dereita e ali non se sabe a que aldea te vas a encontrar primeiro. É dicir, son cousas que... Son situacións que foi... Isto do bus, que tamén é importante, sí, claro, pero que foi a gota que colmou o vaso a falta de mobilidade, de conexión bueno, pois, co concello en sí mesmo. Claro, para porque, desplazamento. A ver, nós pensamos, a nosa parroquia está avellentándose, como eu supoño que todas, pero... Se nós non temos siquiera unha conexión para poder vir a un hospital ou para poder facer un trámite ou para poder... Moita xente maior, entendo que... Claro, entonces dependemos sempre de ou pedirnos traballos nós ou de os nosos chavales temos que perder de traballar... Ou un veciño, ou un familiar, ou un taxi... Que non costa pouco, porque unha tirada de taxi ao centro do pueblo costa alrededor de 20 e pico de euros. Ida, e agora poña a volta. Poña a volta. Entonces, claro... Son cartos, evidentemente. Hoxe, cos mundos que corren, co gasoil conforme está, nós consideramos que temos exactamente os mesmos dereitos que ten Santa Lucía, que ten Laraño, que ten Roxos, que ten, non sei, ocurreseme ese, pero aí todo o mundo ten algo de que botar man. Nós non temos absolutamente nada. E por encima, neste predio que fixeron agora, non se nos considera, é dicir, tampouco nos sabían dar unha explicación de por que non estamos incluídos nese predio. Non houve explicación ninguna. Nós o do ano 24, nesa reunión que houve... Entendo que hai visitas, entendo que hai... Oye, mira, que estas son as necesidades... Bueno, contamo ti, Sandra. Claro, nós estuvemos estuvo o noso secretario xeral con Ferusa, nesa asociacións todas xuntas, presentando este predio, e aí foi onde nos demos conta que Busto non aparecía nese predio. Entonces, claro, un pouco o noso enfado tamén, porque nós non somos moitos, pero temos veciños e temos dereitos. Entonces, claro, pois preguntando eso, quedaron en de vir pola parroquia a visitar as nosas pistas. Nós, como falamos xa en moitas ocasións, as nosas pistas non son un lujo, porque é certo que non son do centro da ciudad, pero nós temos un servicio de transporte diario para servicio de educación, é dicir, os meus fillos, eu falo dos meus, pero hai moitos máis. Temos un servicio de transporte pola mañán, e temos outro a media mañán que ven para o cole dos pequenos, e logo despois temos as voltas deses coles. O sea, transportan perfectamente polas vías que temos. E son un transporte pesado, quero dicir, grande. Sí, son buses. Claro, non son buses pequeniños. Haberá días que veñan pequenos, pero normalmente son autobuses grandes. Entonces, bueno, pois, isto foi o que nos enfadou un pouco, porque, claro, nós tendo ese transporte, tendo estas vías e tendo xente que ten esas necesidades, a nosa obligación é defender os intereses dos veciños, así de claro. Entonces, bueno, pois, levados a isto, pedimos facer unha asamblea extraordinaria este domingo, donde o noso enfado... Que foi onte? Onte pola mañán, convocámonos con todos os veciños, e, bueno... por unanimidade pediuse a votación para ver se entre todos acordábamos esta dimisión deste concelleiro Xanduro e do xerente de Tusa, que é o que se encargaron de facer o predio e de comunicar logo ás asociacións a resultado. Por unanimidade na votación desa xuntanza exixir a dimisión de Xanduro e de o responsable de Tusa. Exacto. Ademais deso, ali tamén se acordou por unanimidade poñer a votación sobre a anexión a trazo, dando un voto de confianza á señora alcaldesa, porque ela en última instancia chamounos por teléfono dicíndonos... Houbo chamada telefónica. Sí, mediante chamada telefónica, primeiro da alcaldesa e despois de Xanduro, confirmándonos de voz que se comprometían a servirnos o bus, pero nós o que queremos é algo máis, queremos que se isto se faga, que se leve a pleno
é que todas as forzas políticas que compren ali no Concello de Santiago se comprometan por escrito que nós queremos, lógicamente, un compromiso, pero firme. Queredes que sexa xa no seguinte pleno? Sí, se non é no seguinte, que se faga en canto eles teñan unha ocasión, pero que sea por escrito. Nós queremos que eso sea, que se leve a cabo, e que eso ten un precio. Nós contamos isto, pero a cambio de unha lista de peticións que lle faremos pasar a señora alcaldesa ao resto de forzas igual, para que sepan... Das necesidades que va máis alá, claro, incluída a demanda do bus. Claro, claro. Nós temos, bueno, pues unha lista que facemos escueta, agora así a bote pronto parece unha lista moi grande, Calé. Pero é unha lista moi sinxela. Sí. Temos, obviamente, o bus. O bus. Logo temos unha ponte peatonal que tamén se acordou onte en pleno que nos comunique con trazo. Temos auga e alcantarillado que non temos ningún tipo de servicio desto. Entonces, Non existe servicios ante... Non o temos. Sabemos que a parroquia do lado, Nemenza de Verdía, sí que os teñen parcial, entonces nós consideramos que necesitamos eso, como a eles. O que che dicía antes, o local social en condicións, o local que usamos onte na asamblea, bueno, está que cae aos lados, ten falta de pintura, ten falta de mobiliario, ten falta de un millón de cousas. E a escola que está anesa a isto, o tellado está caendo. É unha pena, é unha vergonza que os nosos maiores compraron, construíron e fixeron por ter unha escola unitaria no seu día, cos seus cartos, e que agora nos ningunein desta forma, parecenos un insulto. Un insulto porque, como digo, o resto das cousas, pois, podemos ter cousas que nos falten, obviamente, pero son cousas moi básicas o que se está pedindo aquí. Claro. Ademais desto que digo, pois nesta lista tamén está o asfaltado das pistas en Quente. Temos tamén un punto limpo que apareceu 2 veces contadas pola parroquia, solamente. Pedimos tamén o anclaxe dos contenedores, porque sabemos que aquí en Galicia este ano foi moi duro cos temporales, e os nosos contenedores andaban polas aldeas adiante. E tuvemos que, eu personalmente, recoller 3 alá no medio da aldea. Quero dicir que son cousas moi básicas. A sinalética que che dicía antes, que nós temos, bueno, pues encontrámonos na Nacional 550, a rúa da Rúa Travesa, non aparece en ningún sitio, que por ali se pode ir tamén pa Busto. Vamos, que non existides, que estamos abandonados. Que vos invisibilizan aínda tamén neses detalles, non? Sí, porque sinalética. É o que falamos, o que está máis cercano a Nacional 550 é o que enlaza con Marantes, está solamente que se ve nun sentido, dirección Santiago. O que ven de Santiago a Ouroso non sabe que por ali se pode ir para Busto. Non se ve. A parte está en mal estado. Bueno, pois o que dixen antes, unha cousa que é moi importante para nós, que levamos anos pedindo é que se aceleren, que se apruren as tramitacións das licencias urbanísticas, porque hai que esperar mínimo 2 anos para que che concedan unha licencia. Nós levamos, se non recordo mal... Unha reforma, unha construción... Sí, se non recordo mal, creo que levamos con este plan xon que está aplicado na parroquia alrededor duns 30 anos. Entonces, bueno, isto bloquea moito que a xente queira construir ali, e que o poida facer con facilidade. Entonces, bueno, pois son un pouco por encima as cousas que nós... Bueno, son cousas máis que lóxicas, Eu penso que sí. Son cousas máis que lóxicas, sobre todo co tema da auga, en fin, todo o que se exixe, porque pagades impostos, non? Obviamente, cando te botas fora do día que marcan, aí tes un recargo. Como se tomou a alcaldesa de Trazo este movimento? Esta historia do referéndum, houbo chamada... a nivel xurídico, supoño que estaredes acompañado, oye, mira, imos facer esta petición, é un referendo, non sei se queredes facer un pouco de presión, se realmente ese referéndum pode sair adiante nun futuro e pode iniciarse un proceso de desligarse de Santiago e incorporarse a Trazo. Isto investigástedes, asesorástevos, é viable? Bueno, sabemos que hai complicacións, porque isto non depende só de nós. Claro, se dependese de vos... Aí estábamos. Votar Isto evidentemente non depende só de nós, pero que podemos iniciar os trámites está claro. De feito, podes iniciar os trámites. Sí, de feito, é o que falamos. Se hai un descontento, hai unha falta de servicios, iniciar os trámites sempre se pudo. De feito, se facemos a hemeroteca, o Concello de Enfesta no seu ano 62 pasou, e vivímolo nós, nas nosas carnes, porque pertenecíamos a ese Concello. Entonces, bueno, a alcaldesa de Trazo, eu non tuve unha suerte de falar con ela, de feito, conozco personalmente, pero non tuve unha ocasión por tempos, pero entendo que para eles
provoca un pouco de ansia e querer saber máis. Evidentemente creo que a eles que lles interesa. Pero bueno, isto para nós é un aplazamento que xa digo, Está aprazado a votación de referendo. isto está aplazado porque así o acordamos onte en Asamblea Extraordinaria. E a xente está, lógicamente, enfadada. Porque, como digo, estas cousas son de moitos anos de peticións que se foron dando e que non se cumpliron. Entonces, o enfado da xente tense que ver de alguna forma. E a nosa única forma de defensa é gracias aos medios de comunicación que se personaron ali e que se preocuparon por nós e por darlle vida a isto para poder saber o resto do pueblo que o busto está e que de busto exige e que ten dereitos. Tamén ten impostos e tamén temos obligacións, obviamente, pero é así. Hoxe sacou o Partido Popular unha nota de prensa falando do caso de Busto, falando do voso caso, dicindo que fai unha pregunta-resposta. A primeira preguntan e responden eles, e a segunda deixan no aire e lle vou facer agora mesmo a nosa convidada. A primeira é: cantas veces visitou no que levamos de legislatura a alcaldesa a parroquia de Busto? Di o PP que ningunha. Non, mira, cando se iniciou a legislatura, sí, é certo que estuvo ali o grupo municipal, o sea, o propio goberno estuvo ali, creo recordar, 3 integrantes, non recordo agora cales, pero nos primeiros días de legislatura, unha vez... Estuveron no mes de junio, cando se celebrou a nosa festa do patrón, estuveron ali con nós, bueno, un momento de charla e de comunicación con a única vez que foron que eu sepa, que lembres. Que eu sepa, se podes escapar a afirmación, porque obviamente non a terei toda, pero se non recordo mal, é esa. E que di a nota de prensa que lle pregunten á Asociación de Veciños cantas veces estivo o Partido Popular Borja Verea non dá respostas á nota de prensa que lle pregunte a Asociación de Veciños. Teño aquí a Tesoureira, pois lle pregunto. Mira, sí, eles teñen vido... É raro que non veñan unha vez ao ano, É raro que eles non se personen ali, se non é un e outro. Si eu conozo personalmente a Verea, estuve con ele en varias ocasións. Temos tido o mesmo tipo de conversación, é dicir, nós sempre presentamos as mesmas cousas porque son as que nos faltan e temos as comunicado a ele. É certo que estuveron por ali, que estuveron vendo as nosas deficiencias e as nosas carencias, pero queda todo en eso. O compromiso que temos nós é verbal, nós necesitamos algo máis. Ides esperar o pleno. Sí. Ides esperar que esta situación se leve ao pleno. Sí, sí. Que evidentemente saia adiante. Que haxa un compromiso por escrito, notarial, con todo a veracidade que dá pasar por un pleno. Tedes algún prazo de espera? Tedes algún prazo lóxico? Agardades outra nova chamada, outra nova visita do grupo de goberno para dar veracidade a que o compromiso con Busto é real? Tedes algún prazo? O que resta de legislatura non tedes tanta paciencia para volver a sacar adiante este referéndum, Sandra? Bueno, en principio nós non falamos de plazos porque entendemos que isto se vai a facer ben, como debe ser, que se van a comprometer non só de verbos, senón tamén de feitos. Esperemos que non se demore moito, porque agora estamos no plan de que se nos cumplan estas opcións bueno, veremos, pero unha asamblea extraordinaria móntase en 0, é dicir... De hoxe para mañá, casi. Eu como dixen antes, somos unha parroquia que forma parte da ciudade e queremos o mismo que teñen o resto das parroquias. Non estamos pedindo nada que non se poida facer. Esperemos que eles se personen e se non se personan que se acerquen o máis que poidan para que nós poidamos tomar isto como algo serio. Recibiste de su apoio de outras asociacións, de outros puntos da cidade, pois, nestes días de loita? Se che son sincera, non. É algo que botamos en falta, que tamén se falou ali onte, e que bueno, por parte de Ferusa, a min personalmente gustaríame que se houberan pronunciado, porque isto tamén indica un pouco máis de forza, pero, pois, desgraciadamente non se produciu. É algo que, como digo, botamos en falta. Bueno, pois eles saberán o porqué, pero aí queda. Pois un saúdo a todos os veciños de Busto, que seguramente, veciños e veciñas de Busto, que seguramente esta entrevista pasará de un grupo a outro, e aquí tedes a representante, a tesoureira desa asociación de veciños que bueno, pois que nestes días perdeu a paciencia dun xeito pacífico, como se fan as cousas, pois en xuntanza, en votación, facendo ben as cousas,
podedes emprender algún outro tipo de protesta? Non é estrano moitas veces algúns outros puntos de concentracións na Praza do Obradoiro antes dun. Tedes intención de abrir outro capítulo de deixarse ver ou de momento agardamos? Non descartamos ningunha das opcións se é que nós vemos que isto se demora, porque, como digo, somos pacíficos, calamos moitos anos, pero estamos cansados. Entonces, isto é un aplazamento, pero non un paro. Vamos vendo como se dan as cousas, pero agradecemos moito o voso... Cando vamos a Busto, cando festa ali? Cando me dis que temos que ir? Pois mira, se Dios dá licencia, como suelen decir, sí, farémolas a último fin de semana de junio, que se celebra ali... Aí adiante. Se celebra o último fin de semana de xuño, vas. Se, facemos ali o San Pedro e o Santísimo Sacramento. Vale. O sea, algún grupiño, música, papatoria, que hai? Sí, hai. Teremos uns grupos de música que sempre contrata a nosa comisión de festas ben fedadora, que traballa moito. Moi ben. E, bueno, nós tamén axudaremos por ali algo. Bueno, pois última fin de semana de xuño, penso que ben se merece, que dixo Sandra, non? Que non é de paso, para a Busto hai que ir. Bueno, pois vayamos, aproveitando a coyuntura do mes de xuño e socializamos con esta parroquia. Algo máis que engadir, Sandra? Graciñas por vir, antes de nada, gracias por explicalo tamén. Algo máis? Ou quedou todo claro? Espero que quedara todo claro. O único que queremos engadir desde a Asociación de Veciños é moitas gracias a todos os medios de comunicación por dar a boa visibilidade, o bo traballo que fixestes estas semanas, por axudarnos, porque sin vos sería complicado. Non digo imposible, pero complicado sí que sería. Pois graciñas, Sandra, insisto, un saudazo enorme a toda a xente que nos sintoniza, que nos escoita, que nos sigue dende o rural de Compostela, e neste caso, concretamente, dende Busto. Graciñas, Sandra. Gracias a ti tamén, gracias.